Casa do Patrón, con Manuel Blanco Villar, o responsable director de todo este proxecto tan fermoso, Aldea no Nadal. Manuel, bueno, que significa isto? Pois nada, efectivamente, estamos aquí en Codeseda, Doade, na Casa do Patrón, en Lalín, no Centro Xeográfico de Galicia, e inaugurando a cuarta edición da Aldea no Nadal. E esta vez pasada por agua, pero estamos en Galicia e é normal que chova e ademais é necesario. E nada, agradecerlle a cantidad de xente que a pesar das circunstancias adversas, climatoloxía adversa, xa chegou por aquí un ano máis, e recordamos que estamos celebrando a cuarta edición debido ao éxito que tuveron as tres primeiras. Pasaron por aquí máis de 3.000 persoas, non é doado nunha aldea na época máis escura e máis fría do ano, pero tamén a máis entrañable, como é o Nadal, pois non é doado xentar tanta xente nunha aldea pequena. E nada, pois temos unha iluminación espectacular, xa a viste, non sei que vos pareceu, e unha colección de beléns tamén moi importante, artesanais, todos feitos por nós, por a xente da Casa do Patrón e veciños, e logo, bueno, as luces, unhas 60.000 luces, hai aproximadamente, 60.000 luces LED, entre 15 veciños tocamos a 4.000, e podedes hallar a proporción de Vigo cando que o sitio máis iluminado do mundo. Per cápita, sí, por cabeza, sí, por habitantes, posiblemente. E nada máis, os domingos temos, durante o evento que durará hasta o 6 de xaneiro, hasta o Día de Reis, pois temos actuacións musicais, obras de teatro, obradoiros de pintura, e diversas actividades, e logo en horario do museo, os beléns abertos, a iluminación de 6 da tarde a 1 da mañá todos os días, permanentemente, e nada, invitar a todos os galegos e galegas e xente de fora que pasen por aquí, pois a ver esta auténtica maravilla, pois unha iniciativa pioneira nas aldeas galegas, e que esperemos, pois, cundo o exemplo se estenda por máis aldeas e por máis povos. O rural tamén existe, hai moita xente no rural, moita xente maior, e nenos tamén, desgraciadamente, que non poden ir a ver a iluminación das grandes cidades e das vilas, e polo tanto, pois, traerlle a iluminación á casa é a solución. Moi ben, que veñan aquí, que veñan a Casa do Patrón, que veñan a Doade a disfrutar desta maravilla, destas feito con tantísimo cariño por esta familia. Sobre todo eso. Gracias. Moi ben.